creo que ningún país vai ter desenvolvemento económico se abandona a actividade agraria, se abandona a súa agricultura. Entón, desde este planteamento pensamos firmemente que para que Galiza teña futuro hai que pensar seriamente no desenvolvemento da actividade agraria, en exercer o dereito á soberanía alimentaria e desenvolver toda a capacidade produtiva que temos para, en primeiro lugar, alimentar a nosa propia ciudadanía. Nós neste momento temos unha gran dependencia alimentaria do exterior e non hai máis que ir onde se compra masivamente. Comprase masivamente nas grandes superficies. As grandes superficies nutrense da gran distribución, que ven, pois, de non importa de onde. E os alimentos que poñemos na nosa mesa, os básicos. Eu non estou dicindo que non teñamos que comprar café a miles de quilómetros se queremos tomar café, pero tamén haberá que pagalo a un precio xusto, non ao precio que estamos pagando o café na gran superficie, non, ou cacao ou calquera outro produto. Pero que alimentación básica da ciudadanía galega temos que producila no país. E iso, a partir de aí, xeneraríanse moitísimos postos de traballo directos e indirectos. E estaríamos tamén aforrando moitísimo diñeiro público no lume. E logo teríamos unha contribución moi importante para manter todo o sistema público de servicios que temos, porque habería xente traballando no país, cotizando e mantendo, en definitiva, a vida no país, non? Entón, eu creo que iso é básico. Ou planteamos abordar, darlle a importancia que ten a alimentación, porque a alimentación é a cousa máis importante que facemos cada día. Sin aire, sin auga e sin comida non vivimos. Sin auga e sin aire non hai comida, pero sin comida non, tampouco hai vida, non? Para as persoas e para os animais, non? Entonces, eso para min é básico. E a partir de aí, é a partir de onde podemos articular e crear un desenvolvemento sostible e racional do país.